poder desplazar esta depuradora, que está moi preto do regato, por unha máis moderna, máis alonsada do regato, con infiltración e cunha axuda de preto de 48.000 euros. Ao mesmo tempo, que anunciar tamén que neste mesmo Concello da Bola tamén está concedida nos núcleos de Seara e a Veiga tamén melloras no abastecemento de auga, tamén por 48.000 euros. En fruto dunha orden, unha nova orden de Aguas de Galicia que saliu este ano, unha novidade, para axudar nunha competencia que é municipal, pero que recoñecemos a importancia, primeiro medioambiental, para mellorar as condicións, evitar fugas de auga no caso dos abastecementos de auga e mellorar a depuración dos saneamientos, pois vemos que é importante unha orden de 9 millóns de euros en toda Galicia, na cal hai que dicir que o 43% dos fondos veñen para Ourense, para un total de 67 concellos e 95 actuacións. Moitos dos concellos, como é o caso da Bola, reciben a axuda tanto de abastecemento como de saneamento, unhas axudas que eran ata un máximo de 50.000 euros. Quero destacar tamén que se ven de resolver as axudas para a elaboración dos plans da seca, para que os concellos estén preparados para futuras ou previsibles ou eventualidades por a escasez de auga e tamén que a Bola é un dos beneficiados, unha das líneas de apoio tamén desta consellería. Por tanto, felicitar a alcaldesa e a corporación que tamén nos acompaña no día de hoxe por penso que son obras importantes, que moitas veces non se ven porque van por debaixo da terra, pero que son esenciales. Primeiro, para proteger, evitar as fugas de auga, porque é un ben escaso que hai que proteger, e en segundo lugar, para proteger o medio natural, mellorando esa depuración que non sempre é aceitada. Por lo tanto, dentro da Xunta de Galicia estaremos preto dos concellos sempre, e hai que recordar, para rematar, gustaríame recordar ese proxecto de mellora da gestión do ciclo da auga, que está en fase de anteproxecto, pola cal Aguas de Galicia vai ofertar os seus servicios para aquel concello que así o desese, lle gestione ese ciclo integral da auga, tanto nos abastecementos como nos saneamentos. Es unha fosa séptica, se va a trasladar e creo entender que vais a aumentar a capacidade. Si, vai quedar previsto, tal como está no Pexón, para posibles crecementos e edificacións nesta zona, ao tempo que se moderniza, e tal como ben dixo o delegado, que agradecemos a importancia destas obras e a súa concesión, tanto por un tema medioambiental como un tema de necesidade para rematar o Pexón, para o informe favorable que necesitamos de Confederación Hidrográfica para mellorar a calidade dos veciños, por suposto. Non é a única fosa de Podentes. Vaise facer outra máis con cargo a outros fondos, a que ben conoces que está no fondo do pueblo, tamén se vai a trasladar e a emplear, pero neste momento a primeira que se vai executar é esta. Por unha parte, neste sentido, tamén non é no tema de abastecemento para a zona de Seara Veiga, cuya problemática ti xa conoces de outras ocasións. O sea que